Bos días. Damos comenzo a sesión. Que alto está isto? Damos comenzo a sesión ordinaria do mes de xaneiro e o primeiro punto da sesión da orden do día é a aprobación da ata da sesión anterior do 30 de decembro. Algúnha intervención? Vale, pois, Vane, se se pudera baixar un pouco o sonido, é que creo que hoxe, ademais, incluso sin micro se escoitaría. Votamos, entonces, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Bueno, creo que Victoria non estabas. Abstención de Victoria e os demais a favor. O expediente 53/25, que é o convenio de colaboración dos GES, para o 25, 26 e 27 pasou por comisión informativa. Dictaminado favorablemente na comisión informativa de réxime interior. Den a palabra o concelleiro de emerxencias e voceiro. Moi ben, bo día a todos e a todas. Vale, vamos a... Está un poquito alto isto, non? Vamos a... Sí, está. Me escucho con muchísimo eco. Vamos a dejar un pouco máis. Vale, paso a lervos a proposta de acordo e os puntos de acordo da adhesión ao convenio do GES para as anualidades de 2025, 2026 e 2027. Con data de 30 de 12 de 2025 foi remitido pola Federación Galega de Municipios de Galicia, FEGAM, o convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e a Diputación Provincial de Pontevedra en materia de emerxencias e prevención e defensa contra incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencias supramunicipais para os municipios de Pontevedra para anualidades 25, 26 e 27. Este convenio ten por obxecto establecer o marco de participación e colaboración entre a Consellería de Medio Rural e o Concello de Mos para o desenvolvemento das accións seguintes de prevención e defensa contra os incendios forestais durante os anos 25, 26 e 27. De xeito que se consiga unha maior eficacia na loita contra estes sinistros a través da optimización no uso de todos os recursos que se inclúen no convenio. Tendo en conta que se realizou a constitución permanente dos grupos de emerxencias supramunicipais e dada a necesidade da seguinte prestación destes servizos, visto o informe de Secretaría Municipal, entendendo que o convenio remitido é necesario para a continuidade na prestación deste servicio importante para o Concello, e visto o informe de intervención do 14 de xaneiro, o 15 de xaneiro de 2025 remitouse finalmente o texto de convenio pola Federación Galega de Municipios e Provincias. Considerando que o artículo 28.2 do Real Decreto 424/17 do 28 de abril, polo que se regula o réxime xurídico de control interno das entidades do sector público local que atribúe ao pleno competencia para adoptar o seguinte resolución se procede. Por iso propoño, primeiro, aprobar o contido do novo convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as Diputacións Provinciais en materia de emerxencias e prevención e defensa contra incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencias supramunicipais. Segundo, solicitar a adhesión ao convenio de colaboración suscrito entre Xunta de Galicia, FEGAM, Diputación Provincial de Pontevedra en materia de emerxencias e prevención e defensa contra incendios e para o desenvolvemento dos grupos de emerxencias supramunicipais. Terceiro, aprobar un gasto por un importe de 24.000 euros da aportación municipal ao financiamento das obrigas derivadas deste convenio. Cuarto, facultar a señora alcaldesa para a asinatura da solicitude de adhesión e cantos trámites sexan necesarios en execución do presente acordo, así como de calquera modificación ou adenda que se poida levar a cabo. E quinto e último, dar traslado do presente ás entidades subvencionantes e aos demais interesados. Moitas gracias. Ten a palabra o Partido Socialista. Gracias. Moi bons días. Outra vez estamos falando de competencias impropias, aínda que na comisión o voceiro do Partido Popular nos decía vades a repetir o mesmo de sempre, pero que o mesmo de sempre é un procedimento que non se está facendo correctamente e por iso temos que continuar a repetilo. Neste caso, a Xunta deixa en mans de outras institucións. Neste caso, o convenio é firmado por varias institucións, pero non somos dende as entidades locais as que teríamos que asumir esta competencia
competencia, que nin siquiera nos están trasladando unha competencia, porque se nos trasladasen a competencia, nos terían que trasladar tamén toda a financiación para asumir esa competencia. Nin sequera están facendo iso. Igual que acontece no SAF, son servizos necesarios, porque non estamos a dicir que o GES non sexa necesario no caso de Mos, sí que é necesario, porque temos unha serie de circunstancias, pois que é un servizo necesario, pero que é un servizo que non o presta, está no limbo e ao final pois nós temos que asumir ese servizo con ese importe de 24.000 euros cando non é que se trate de máis ou menos 24.000 euros para unha entidade local como o Concello de Mos, son moitos cartos porque poderían estarse empregando noutra cuestión. Como dicía, outra vez estamos facendo o mismo que acontece co SAF. A entidade local, o ayuntamiento, o Concello, ten que asumir un servizo que é necesario para a veciñanza, pero que non teríamos que estar asumíndonos. Ademais, estamos incentivando a precariedade e a incertidumbre laboral, porque estamos contratando persoal de forma temporal. Unha administración non debe de estar levando a cabo este tipo de medidas, xa o dice tamén a interventora no seu informe, o procedemento deste convenio non é correcto. Vense facendo así dende os últimos anos, pero o procedemento non é correcto. O servizo hai que prestalo, pero hai que buscar a maneira de que o procedemento sexa correcto e que fagamos ben as cousas. Non nos podemos amparar en que é un servizo necesario para facer as cousas mal. Nada máis. Gracias. Vénega. Ben, bo día a todas e todos. Primeiro de nada, desculpar a ausencia da nosa compañeira Sara San Martín, porque por motivos de ter que ir ao xulgado a ter uns suicios, non pode estar hoxe presente. En canto ao convenio de colaboración co GES, chove sobre mollado, isto xa é algo que é reiterado traer a pleno, este convenio, a diferencia que antes era por un ano e agora vaise facer por 3, varias cousas que decir neste aspecto. Xa se falou de que aquí estamos asumindo competencias impropias, neste caso no tema de emerxencias, os concellos de menos de 1.000 habitantes non teñen que prestar o servicio de emerxencias, e aquí, unha vez máis, a Xunta descarga nos concellos as súas responsabilidades, o cal, ao noso entender, é bastante irresponsable por parte da Xunta e tamén é bastante irresponsable por parte do Goberno asumir iso como se nada. Vostedes presumen habitualmente de facerlle caso aos informes dos técnicos. Aquí non lle fan caso aos informes dos técnicos. O secretario municipal dice, na súa conclusión, que isto supón unha transferencia de funcións de outra administración ao Concello. É dicir, a Xunta estalle transferindo funcións ao Concello de Mos cando non debería. E o informe da interventora é moi claro dicindo que as contratacións son ilegais, ou, se prefiren, irregulares. E é bastante vergoñento que un concello faga contratacións irregulares. Bastante vergoñento, que non debería de facelo ningunha administración pública, e menos o concello. Hasta cando van a estar dispostos a tragar co que lles diga a Xunta? Eu poñalle un exemplo na comisión. Se a Xunta decide mañán que lle transfide os centros de saúde aos concellos, vostedes van a tragar igual. Este é un servicio que ten que prestar a Xunta, que debería de financiar o 100% a Xunta, e as contratacións tería que facelas a Xunta. Aquí estamos financiando nós unha parte e o Concello facendo as contratacións, cando non debería, porque non temos nin os recursos nin a obrigación de facelo. É unha obriga da Xunta que debería de prestar. E vostedes, a alcaldesa presume moitas veces de defender os intereses do Concello e poñerse fronte a quen faga falta. Aquí neste caso non o fai. É unha irresponsabilidade pola súa banda. A nosa posición vai ser a abstención porque entendemos que o servicio que se presta é beneficioso. Pero entendemos que isto ten que ser asumido o custe o 100% pola Xunta e a contratación pola Xunta. Gracias. Leo. Ben, como falamos, como dicía vostede, sempre volvemos ao mismo, pero sempre damos a mesma explicación do interés xeral e do servicio que prestan. Me fai gracia cando dice Victoria, fala da precariedade laboral e demais. Vostede, cando era diputada, firmaba o convenio porque o firmou sendo diputada, non quería, entonces GES paramos, pero sí que aceptaba todo isto que está no convenio, entonces non entendo. De verdad que non entendo. Eu sempre lle digo o mismo. Hai cousas que poden non estar
perfectas como me gustaría a alcaldesa a min? Sí, como tema da contratación, pero creemos que é un servicio indispensable. Creemos que 1.768 actuacións nun ano, que lle pode decir, entre elas accidentes, recollida de animais, incidentes de circulación, velutinas, vertidos, requerimentos da Policía, Garda Civil, asistencia sanitaria, salvamento, rescate, operatarios de protección civil. Esos son todos os partes que chegan con esos incidentes. Creemos que iso é superior a estas cousas que nos gustaría que estuviera de outra maneira, pero é como ven o convenio redactado. Pero vostede pudo votar en contra, e non o votou. Votou en contra de que tuviéramos 12, pero non votou en contra do tipo de convenio. Entonces, polo menos diga, non teño nada que decir, que pase a palabra, Gustavo, porque de verdad que me parece sorprendente. Gustavo, estamos de acordo en algúns puntos que nos gustaría que fora de outra maneira, pero de verdad que desde esta Concellería alcaldesa creemos que todos os beneficios que trae o GESAMOS non podemos deixalo pasar. A Xunta e a Deputación se cumplen a súa obriga co Parque Comarcal, pero nós creemos que o servizo de GES que está residindo en Mos é moito máis, dalle un servicio e un beneficio para os veciños de Mos que non va a ter nunca co Parque Comarcal. O Parque Comarcal no día de onte pois podía estar no Porriño ou en Salceda nun árbore, pero os voluntarios de protección civil, porque non temos o GES activo, máis o noso membro de servicios de emergencias estaban en Mos. Se tuviéramos os 12, estarían 2 ou 3 máis traballando. E o Parque Comarcal non se pode partir. Creemos que é vital e necesario ter este servizo en Mos. Como lle digo, 1.768 actuacións no ano 2024, creo que é un reflexo da necesidade que temos de ter servizo en Mos, que é o máis preto dos veciños e o único servizo 365 días ao ano 24 horas que presta o Concello de Mos. E creo que os veciños de Mos o saben e tamén durmen máis tranquilos. Moitísimas gracias. Victoria. O mesmo que estamos a dicir hoxe, o dicíamos na legislatura pasada, e independentemente de que eu fose deputada, o Partido Socialista de Mos vai a pensar o mesmo que pensaba e vai a dicir o mesmo que estaba dicindo, porque o que decimos hoxe é o mesmo que dixemos fai anos. E se queren o convenio, pois está moi ben, pero todos podemos defender que o convenio se faga correctamente. Volvo a repetir yo mismo, que o servizo sexa necesario, que o necesitemos, non é xustificación para facer as cousas mal. Gustavo. Ben, vostede di que a Deputación e a Xunta cumpren coa súa obriga co Parque Comarcal. Non cumpren coa súa obriga. Porque se cumpriran coa súa obriga non farían este convenio. Que é un convenio vergoñento. Primeiro polas condicións laborales dos traballadores. Iso é o primeiro. Que unha administración pública, sexa local, provincial ou autonómica, non debería firmar baixo ningún concepto. Iso é o primeiro. E despois, o Parque Comarcal non se pode partir, evidentemente, por iso nós o que pedimos é que a Xunta asuma o 100% do custe e o 100% da contratación. Se quere ter os 12 Gs en Mos, está estupendo, e que teñan a base en Mos, está estupendo, pero pode ser un servicio prestado pola Xunta. Que é o que non me rebaten en ningún momento. Vostedes a Xunta non lle piden responsabilidade ninguna, ni siquiera aquí no pleno, porque eu podo entender a súa parte que vostedes decidan que é algo beneficioso e, bueno, vamos a facer un trágala. Podo entendelo, pero polo menos denlle a contra a Xunta, polo menos protesten públicamente de que non se fan así as cousas, e que nin iso fan. O sea, van a asumir todo o que diga a Xunta e punto, sin decirlle ningún tipo de responsabilidade. Porque o problema é que as condicións de que os concellos de máis de 20.000 habitantes poidan ter emerxencias e outros servicios é porque a financiación tanto da Xunta como do Estado é superior. E nós estamos asumindo ese servicio e non temos máis financiación para asumir ese servicio. Ese é o matiz tan importante que hai que poñer enriba da mesa. Entón, a mí o que me sorprende, podo entender a posición do goberno de defender que queremos ter ese servicio aquí, podo entendelo, pero tamén podemos ter a mesma posición de defender ese servicio e que o asuma o 100% a Xunta, tanto a contratación, unha contratación regular como se debería de facer, e que a financiación tamén sexa o 100% da Xunta. Que supoño que nos 6.000, 7.000 millóns de euros que ten de orzamento, home, pois igual algunha parte pode dedicarle. Leo. Ben, o convenio falaba do Parque Comarcal. O Parque Comarcal non inclúe incendios forestais, por exemplo, nin rústicos. O sea, se hai un incendio forestal en Mos,
o Parque Comarcal non ven o GESI. Eso por unha parte. O informe de Secretaría dice que non recolle, obriga, non que non teñamos que poder dar este servizo. Como sabe usted, en concellos de máis de 20.000 habitantes sí que está obrigatorio, nós non temos por qué, pero consideramos que con unha poboación de 15.000 e ca área de influencia que temos, pois sí que temos que facelo dese xeito. Mire, se non tuveramos o GESEMOS, non teríamos nin un equipo de escarcelación de 60.000 euros, nin un novo camión de 216 que paga a Xunta, un equipo de 60.000 que paga a Xunta, un novo equipo lixeiro de 110.000 euros que paga a Xunta, que non paga o Concello de Mos. Dice que non asume. A Xunta non está dotando de medios. Aportan 296.000 euros entre Xunta e Diputación, poñemos 24, para a seguridade dos veciños de Mos. Mira, eu teño claro que a vostede non lle gusta, porque foron cómplices fai anos en disolver o Grumir. Entón sabemos que se gobernaron que iban a facer é cargarse o servicio de emergencias e cargarse o GES. Nós non o vamos a facer, por iso levamos a pleno e vamos a votar a favor. Gracias, Leo. Voulle rebatir eu o que vostede dixo. Voulle rebatir eu. En primeiro lugar, nós temos menos de 20.000 habitantes. Nós non temos que ter nada desto. É que nadie nos obliga a ter isto. Se vostede fora alcalde, non firmaría este convenio. Se vostede fora alcaldesa, non firmaría este convenio. Eu son alcaldesa, firmo este convenio. E este é o convenio que ven da FEGAN, que chega da FEGAN. Sabe o que é a FEGAN, verdad? Non é a Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular, ou a Deputación de Pontevedra, gobernada polo Partido Popular. É a Federación de Municipios e Provincias de Galicia. É dicir, que a Federación nos trae un convenio o día 30 de decembro. Claro que é verdad. O gallá que ese convenio chegase antes. O gallá. Pero o convenio chega cando chega. Para Mos e para todos os concellos de Galicia que teñan a sorte de ter un GES. E é o que me quero esforzar en explicarlles a vostedes os dous. A importancia de haber conseguido ter en Mos un GES. E con 12 bombeiros. Que non estamos obligados. Por eso que todo o que vostedes dicen é tan sinxelo como que a Xunta de Galicia poña máis fondos, que estamos asumindo competencias impropias. Párense aí un momentiño. Nós non temos por qué firmar ese convenio. Nós non temos por qué ter ese centro de emerxencias. Nós non temos por que recibir eses miles e miles de euros para ter ese material de emerxencias que somos os únicos da comarca con 15.000 habitantes, con un parque comarcal ao lado e que a Xunta nos escoitara cando lle insistimos durante anos que Mos necesitaba un GES. Por qué? Bueno, pois porque, entre outras cousas, temos unha autovía desgraciada que hai todos os días sinistros. E porque aquí en Mos a xente, desde hai moitos anos, eu creo que 2 décadas, pois se acostumbrou a ter ese Grumir que tan ben funcionaba. E foi unha moi mala noticia que ese Grumir se extinguira. E era Julia, concelleira de Emerxencias, cando iniciamos o pedirlle a Alfonso Rueda, que era vicepresidente da Xunta, este GES. Non este, o de 6. Porque nos daba moita mágoa ter esas instalacións, ter material, ter camións e ter, pois, moitos voluntarios. Porque de aí nace todo, de ter unha protección civil forte, de ter unha persona de emerxencias na nosa RPT, e nos parecía que era necesario, por todos estes motivos, que a Xunta incluíse no mapa de GES a Mos. E o conseguimos. Pero lle estou dando os motivos de por qué. Entón, nós non temos por que ter este GES, non. Nós non temos por que firmar este convenio, non. O sea, isto de que a Xunta que asuma competencias, oiga, eso pode decir outro concello, pero nós non. Porque nós estamos aquí porque queremos. Porque eu prefiero que o Concello invirta 24.000 euros e que nos den 300.000 e ter 12 bombeiros durante 3 anos que firmamos a partir de hoxe. Eu así o digo, convencida. Aquí está o modelo de no e aquí está o modelo do sí. Victoria, é que é así, é que cando vostede estaba na Deputación nos deixaron con 6 bombeiros. Ao final a Xunta nos defendeu, ao final a Xunta nos incluiu no mapa de GES, pero con 6 bombeiros. E aquí se lle pediu máis cantidade, porque a Xunta estaba disposta a poñer máis cantidade se a Deputación de Pontevedra a poñía. E o partido que gobernaba, que era o seu, dixo que non. E falamos das mesmas contratacións, que vostede estaba na Deputación, falamos dos mesmos convenios. Pero bueno, eu creo que xa estamos acostumbrados ás súas contradicións continuas. Entonces, non hai ningunha contratación irregular, Gustavo, vostede xa me levou á Fiscalía. Xa me levou á Fiscalía.
porque as contratacións eran irregulares, xa tiven que ir ali e a declarar ao fiscal o que pasou. E pode volver a leválo outra vez, e a Fiscalía archivou a denuncia que vostede fixo e o Concello tuvo que pagar os gastos xurídicos de esa bromiña que vostede pois lle pareceu que era necesario. Vostede se abstén, porque no fondo dice que é necesario. Vote en contra. Despois de poñernos a caldo aquí, contratación irregular, asumir competencias impropias, porque vostedes teñen que exigirlle a Xunta, porque isto é unha atrapallada, todo isto que traen aquí, vote en contra. E non vota en contra, se abstén, porque os que vamos a votar a favor somos nós. Entón queda mellor, ao final o goberno saca adiante porque ten maioría absoluta, pero nos abstemos, nos quedamos no cuarto da salud. Alto e claro, lles digo, se hai algo do que estou verdadeiramente convencida é desto, de que efectivamente o convenio chega tarde, sí, efectivamente a mí me gustaría que este convenio chegara co tempo suficiente para facer un proceso pois mellor do que se vai a facer. Pero este é o convenio que chega da FEGAN para Mos e para todos os concellos de Galicia que dotan a determinados concellos de Galicia de GES, grupos de emerxencia supramunicipal. Nós temos que atender, ademais de Mos, a outros concellos e a cidadanía está encantada porque temos a posibilidade de ter eses 12 bombeiros en Mos con todo o que eso supón de medios materiais e ademais é que estamos dentro do mapa de emerxencias de Galicia porque evidentemente nós non somos Vigo nin somos Redondela. Se non temos 20.000 habitantes nós non tiñamos que estar falando desto. Se o máis cómodo era, pois o convenio chega tarde, a oposición nos vai a criticar, nos vai a decir que este convenio que chove sobre mollado, Eso era o máis cómodo. Pois nada, fuera, non aprobamos o convenio. E que significa eso? Bueno, pois que quedamos sin GES e non pasa nada, porque nós temos 15.000 habitantes, o noso sistema de emerxencias o cubre Porriño, porque encima estamos ao lado do Porriño. O Porriño ten que chegar hasta a Guardia e hasta o Rosal. Pero nós estamos ao lado e a Xunta ten planificada o mapa de emerxencias según pois as comarcas, os territorios perfectamente cubertos. Nós non somos Redondela, non somos Lalín, non somos Marín, non somos Ponteareas, non somos Vigo, nós non temos que ter nada máis que un parque ao lado. Pero somos ambiciosos e a xente o agradece. Por eso que esas críticas que vostedes fan aquí pois son unha merma, é dicir, a ver, sentido común. Que o convenio que chega tarde? Pois o convenio que envía o 30 de decembro a FEGAN tiña que chegar o 30 de outubro, sí, pero chega cando chega, ou lo tomas ou lo dejas, pois nós querémolo. E a pesar de que o interventor diga pois unha serie de matizacións que o secretario asumir competencias impropias, sí, como moitas outras, pero que nós queremos ter 12 bombeiros porque solamente invertimos 24.000 euros. E creo que poñéndolo unha balanza estamos convencidos de que estamos tomando a mellor decisión. Por eso traemos aquí convencidos de que a xente de Mos quere isto, Por eso traemos, porque Mos quere isto. Procedemos entonces á votación deste convenio. Bueno, en realidad non vamos a votar o convenio, vamos a votar, sí, aprobar o contido, solicitar a adhesión ao convenio, aprobar o gasto e facultar a alcaldesa para a sinatura da adhesión. Votos en contra? Abstencións, Partido Socialista BNG, votos a favor, Partido Popular queda aprobado por maioría. E pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o expediente 201/25, modificación do Regulamento Municipal de Honores e Distincións, que pasou por comisión. Foi dictaminado en comisión informativa con algunha pequena corrección que se vos trasladou no artigo 33. Vale, gracias. Voulle dar a palabra á concelleira de Cultura. Bos días a todos e a todas. Pois, tendose celebrado a 51ª edición da Festa da Rosa, Festa de Interese Turístico de Galicia, o pasado 13 de xuño de 2024, comenzamos esta nova etapa celebrando este nomeamento de persoas valedoras da Rosa de Mos, na que foron nomeados, como saben, pois persoas destacadas do municipio e de fora do municipio, como Uxía Senlle, a nosa artista mosense, José González Ballesta, médico e político e alcalde de Mos, Luís Quinteiro, o noso obispo,
Rogelio Garrido, periodista e director de Faro de Vigo, José López Campo, o noso actual concelleiro de Cultura da Xunta de Galicia, e a Fundación Pazo de Mos como Fundación de Interese Galego pola Cultura. O que traemos hoxe, vista a acollida que tivo este nomeamento entre os veciños, pois queremos seguir dándolle este impulso a nosa festa tras medio século de celebración, e hoxe traemos a pleno esta modificación do regulamento de protocolo de honores e distincións do Concello de Mos, xa que consideramos pois que debe estar aquí neste regulamento e a partir de agora apareza reflexada esta figura. Partido Socialista. Como xa dixemos no seu momento, esta nova Festa da Rosa que quixeron organizar dende o ano pasado non nos parece correcta, non estamos de acordo co que fixeron, cos cambios que tomaron, cas exclusións que tamén fixeron, e agora queren modificar o reglamento pois porque non se fixeron as cousas ben naquel momento, había cousas que había que corrixir e agora queren as corrixir, pois se as corrixen moi ben, pero continúa a ser esa nova Festa da Rosa ca que non coincidimos. Gracias. Gracias, Gustavo. Ben, este asunto xa é do ano pasado, xa da anterior Festa da Rosa, foi cando crearon esa orde de valedores da Festa da Rosa, e hai 6 ou 7 meses, ou 8, advertímoslle que esta creación, os valedores da Rosa, non tiña respaldo regulamentario ningún. Vostedes dixeron que non facía falta, que estaba todo en perfectamente, que tiña o respaldo do secretario e non sei que máis. Fai un mes fixeron unha proposta, deron conta da proposta de os valedores da Rosa que queren, dos valedores da Rosa que queren nomear este ano, e volvemos a advertir que non estaba no regulamento e que non había un regulamento. A concelleira, neste caso portavoz de Cultura, dixo que estaba todo perfectamente, que non facía falta regulamentar nada. E, oh sorpresa, que un mes despois traen unha modificación do regulamento coas cuestións que lle dixemos hai 8 meses. Isto, dende logo, é de todo menos serio. De todo menos serio. A parte de que así non se deben de facer as cousas, nos imos a entrar no que é o decálogo. É certo que na comisión presentaron un decálogo no cal advertimos de que había serios erros. Sigue habendo faltas de ortografía, pero bueno, son cousas menores, e correxíronse parte deles. Hai unha das partes que é o punto 8, que é dar a coñecer a historia da Rosa de Mos procedente do marquesado do seu escudo heráldico, que, como xa dixen hai 8 meses, iso é un erro. Iso está mal. No escudo dos marqueses de Mos non hai ningunha rosa. Pero que non é o que o diga eu. É que se vostedes van á porta do Pazo, onde hai unha cartela onde explica o escudo, non aparece ningunha rosa na explicación. Pero que se van á documentación histórica de cando se fixo o escudo de Mos no ano 76, se non me trabuco, o propio informe de quen fixo o escudo dice que non se sabe de onde ven a rosa. Bueno, sabe, se ven do escudo da alcaldía do ano 1840 algo. Entón, este empeño de que algo que ven do marquesado, do escudo dos marqueses, pois non é, históricamente non é riguroso. Entendemos que iso debería de modificarse. Ao marxe disto, destes apuntes históricos, que creo que son importantes, porque non hai que inventarse a historia, temos que estar orgullosos das nosas tradicións polo que son e nada máis. O tema da creación dos valedores da Rosa, nós entendemos que naceu mal, non imos estar a favor dela. Porque isto naceu a raíz de que decidiron cambiar a Festa da Rosa de onde estaba, ao lado da sede institucional en Petelos, para Mos. E iso como foi unha ignominia, para os veciños e veciñas de Petelos, non nos podemos estar a favor disto. Gracias. Ten a palabra Sara. Bueno, Vitoria, primeiro aclararlle que esta non é unha nova Festa da Rosa, é a Festa da Rosa de todos, é a nosa Festa da Rosa. Eu sei que a vostedes lles molesta que a festa fora todo un éxito, lles molesta que a festa avance, que creza, pero xa lle aseguro que vamos a seguir nesa línea, vamos a seguir na línea de traballar para que a festa sexa, pois, cada ano millor e sexa un referente en toda a comarca.
Con respecto a Gustavo, Gustavo, pensa que sempre ten vostede razón, que todo o que di ten razón, e non veña aquí a deixarnos en evidencia de que as cousas as facemos de xeito ilegal. Para nada, todo o que fixemos o ano pasado está respaldado legalmente con un decreto de alcaldía. O que queremos este ano é darlle alzala todavía máis e incluíla no noso protocolo de distincións. Así como temos título de fillo predilecto de Mos, como recollemos nesta ordenanza, fillo adoptivo de Mos, título de visitante ilustre, alcalde ou concelleiro honorífico, medalla de Mos na categoría de ouro, prata ou bronce, ou a medalla de mérito, pois a partir de agora, inda que non lles guste, pois contaremos coa distinción de valedores da Rosa de Mos. Non entendo tampouco tanta protesta, se o leva pedindo tantos meses, a que ven que ahora proteste, e que non ten ningún sentido, pero sigue vostede intentando deixarnos en evidencia e de que estamos facendo algo ilegal cando non é así e vostede o sabe de sobra. Quería dicirle tamén que dentro do regulamento, este artigo que traemos novo é o artigo 33, como saben, terá que estar a exposición pública, serán a partir de agora nomeados no pleno, e sí que o que pedimos con isto é que se cumpla este decálogo de 10 puntos que están ben. Que vostede non este de acordo ou que vostede pense que a rosa é do xeito que di vostede o escudo, non ten nada que ver con que vostede teña razón en todo. Este é o noso decálogo, fixemos algúns cambios que vostede pediu na comisión e polo tanto creemos que isto é unha gran noticia e estamos satisfeitos de traerlo hoxe a pleno. Nada máis. Gracias. PSOE. Venega. Eu non me empeño en ter sempre a razón. Vostedes me dan a razón neste pleno. Do que dixen que había que modificar a ordenanza de honores e distincións para, en todo caso, incluíla. En ningún momento dixen que estaba de acordo. Xa lle dixen que o procedimento estaba mal. Pero non é que o diga eu, é que o di vostede. Na súa proposta que trae a pleno, di: visto que o nomeamento dos integrantes da Orde de Persoas Valedoras non conta cunha regulación que determine os trámites a seguir, hai que modificar a ordenanza, etc. Vostede mesma, na súa proposta, di que non había uns trámites a seguir. O sea, que non diga que estaba todo perfecto, porque senón non ten sentido traer esta modificación. A parte, que lle quero recordar que na propia ordenanza di que non se pode entregar esta distinción a políticos en activo. O sea, que ao conselleiro da Xunta non lle poderían entregar o de valedores da Rosa se seguiran a ordenanza. Por iso probablemente non a puxeron na ordenanza. Porque o día a ordenanza. Que van a seguir na mesma leña? Sí, non teño ninguna dúbida que van a seguir na mesma leña da soberbia e do desprecio á veciñanza. Porque isto non é outra cousa que iso. Porque a veces hai que ter a humildade cando un se equivoca. E mire, o do tema da Rosa non é un tema que discuta eu, é que só ten que ir aos archivos, a hemeroteca, e xa ve como o propio creador do escudo de Mos, di que non se sabe cal é a procedencia da rosa. O que creou o escudo de Mos, que era dunha comisión heráldica internacional, dío el mismo. Se vostedes van á porta do Pazo de Mos, e como digo, ven non me sale ahora, a explicación do escudo que hai na portada, en ningún momento fala de rosas. É unha confusión, non existen rosas. E iso por iso digo que hai insistencia. Pero que a mí me dá igual, se orgulloso de que as rosas ten no escudo de Mos. O que único que pide é que nunha ordenanza non se falsifica a historia, nin se inventen cousas. É o único que pedimos. E non estamos de acordo con isto, porque como vostede di, na ordenanza hai os suficientes distincións e méritos para entregarlle a quen sea, sin ter que crear esta nova creación de valedores, máis cando nace co desprecio a unha parroquia como foi a que fixeron vostedes, a parroquia de Petelos, cando moveron a Festa da Rosa do seu lugar que levaba 50 anos para traela a Mos sin motivo ningún. Gracias. Sara? O seu problema é que o punto 8 diga o seguinte: dar a coñecer a historia da Rosa de Mos procedente do marquesado e o seu escudo heráldico. Pero que se pensa vostede, que traemos aquí as cousas sin ver os archivos e así? Pois non, está equivocado. O que pasa que, repítolle, que vostede sempre quere ter razón, esa é a súa opinión, e esta, por suposto, é a nosa, totalmente estudiada e totalmente vista nos archivos, vista nos historiadores,
Nada máis. Decirlle tamén que sigue vostede repetindo que traemos algo ilegal cando hai varias formas de poder facer este nomeamento por decreto da alcaldía, como se fixo o ano pasado ou este ano que faremos unha vez que aprobemos esta ordenanza hoxe no pleno. Bueno, moitas gracias. A verdade, Gustavo, é que a nós nos pareceu que era boa idea a súa proposta. Nos pareceu que era boa idea e por iso traemos. Que era boa idea incluir no regulamento de honores e distincións os valedores da Rosa. Pero tan sinxelo como eso. Bueno, entón, ahora como o traemos, pois resulta que agora hai que criticalo tamén. Os apuntes da historia os coñecemos todos. Sí, vostede sempre quere ser o máis listo de todos. Quere vir aquí e intentarnos deixar quedar mal, de indocumentados, de que non temos nin idea. Nos defendemos a Rosa dos Quirós, do marquesado Quirós. E todo o mundo así o ten pensado e así o sinte. E a Rosa de Mos é unha festa da Rosa que se leva facendo, bueno, pois durante moitos anos. Non sei se 50, quizás o mellor, se nos vamos ao comenzo da Festa da Rosa como tal foi un pouco máis adiante, pero desde logo que desde hai 50 anos a xente pois sinte como propia esa festa. Eu non lle vou aceptar, despois do que levo traballado co meu goberno, co goberno de hoxe, co goberno de Antonte ou de Antonte, levo 4 legislaturas, empecéi no ano 8 sendo alcaldesa e estamos no ano 25. Imagínese cantas rosas levo. Ningunha coincidín con vostede. Nunca viu a festa da Rosa de Mos, nunca. Eso non é soberbia? Eso non é desprecio? Os veciños de Petelos, os veciños de Mos, de Louredo, de Guizán, de Torroso, de Pereiras, de todas as parroquias. Vostede se ríase de sí mesmo. Ríase de sí mesmo. Ríase, por favor. Por favor, non me interrumpa. Por favor, non me interrumpa. Non me interrumpa. E, polo tanto, o BNG, desde que son alcaldesa, desde que vostede é voceiro máis ben, desde que vostede é voceiro, nunca asistiu á Festa da Rosa. E, polo tanto, o que lle viña contando, e non quero extenderme moito en isto, porque creo que está máis que debatido, é que tratei de esforzarme sempre, co apoio do goberno que tiven hoxe e do que tiven en outros momentos, de esforzarme sempre para que Mos tivera a mellor festa. Para que Mos tuvera unha festa que todo o mundo a sentira como propia, para que fose a festa das 10 parroquias, para que os locales comerciales e as empresas pecharan, para tratar de que fixéramos festivo ese día, para tratar de poñer a festa o máis alto posible. E creo que non hai ningunha dúbida deso, porque aí están as festas da Rosa que levamos conmemorado e celebrado. E isto é un paso máis para que siga sendo unha festa cada vez máis forte. Conseguimos que fora de interés turístico de Galicia e queremos que sea de interés turístico nacional. E evidentemente os pasos que se van dando son para facer a festa grande, a festa de Mos, a festa de todas as parroquias. E estas cuestións que veñen, pois, ao final, a intentar abrir feridas e intentar meterse onde pode creer que fai daño, pois de que soberbia, desprecio, por favor, queda máis que demostrado que eu nunca tuven unha mala praxis, unha mala actuación contra a parroquia de Petelos, por favor. Evidentemente, cada un está onde ten que estar e vostedes cada vez que hai algún problema ou que creen que pode haber unha discordia, aí entran de cheo. A mí me gustaría que vostedes traballaran como traballei eu ou os concelleiros do Partido Popular de hoxe, de onte e de Antonte para facer da Festa da Rosa unha gran festa. Pero nunca os vin preocupados pola Festa da Rosa, máis que estar a contar canto gastábamos na carpa, no tal, no cual. Eso sí, sempre moi preocupados a ver canto se gastaba. E agora moi preocupados porque queren facer unha festa diferente. Esta é a festa de todos. O único que fai o goberno é intentar facer unha festa cada vez máis fuerte, máis grande, e que todo o mundo teña a posibilidade de participar. E que se chega o fin de semana, pois mellor todavía. Eso é o único que pretendemos. E isto que traemos hoxe aquí, pois ven a ser efectivamente recollendo pois todas as suxerencias vosas, de vostede e de moitas persoas e máis tamén do secretario e máis os apuntes da historia e facelo todo o máis relevante e protocolario posible e traelo a pleno e incluílo aí. Eso é o único que estamos a facer, pero nin traendo aquí lle parece ben. Bueno, que vostede nunca lle vai parecer ben nada do que traíamos desde o goberno. E eu quero dar as gracias a Sara e máis a toda a xente que lle axudou a facer este
este regulamento, e o único que espero é que os valedores da Rosa que empezaron este ano pasado 24 sexan os primeiros de moitos que veñan, que sexan moitas as persoas que tiñan ese galardón, porque eso é que a Rosa crece, que a Rosa sale de Mos, que a Rosa se defende máis alá das nosas fronteiras, e iso é o que pretendemos. Isto non ten nada máis alá que defender a Mos, que poñer a Mos no mapa, que promocionar a Mos turísticamente, en todos os sentidos. Non ten nada máis que eso. E creo que deberían analizalo así. E creo que en algo tan sinxelo como isto, pero de tanta relevancia, debíamos estar todos de acordo. Estamos a falar da Festa da Rosa, estamos a falar dos valedores da Rosa. E, bueno, pois o lóxico sería que todos, cos matices de uns e de outros, nos puxéramos de acordo. Pero tampouco en eso somos capaces de poñernos de acordo. Bueno, pois, eu lle podo asegurar que a Festa da Rosa, mentras eu sexa alcaldesa, o único que vou a facer é o posible porque siga crecendo e yo vou a demostrar ademais como yo viño demostrando nos últimos anos, con feitos, con acontecementos como os que levamos feito e a xente que ven a disfrutar da festa, que ao final é como se mide o éxito dunha festa. Bravo! Vamos a votar este punto entonces, votos en contra. BNG, Partido Socialista, votos a favor, Partido Popular, queda aprobado por maioría. E pasamos ao seguinte punto, que é unha moción do BNG sobre o ano de Castelao, que pasou por comisión informativa. Ditaminado na comisión informativa de Cultura. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, vou dar paso á lectura da moción sobre o ano Castelao en 2025. Podemos afirmar, sen ningún xénero de dúbidas, que Alfonso Daniel Rodríguez Castelao é a figura política principal e cultural da historia contemporánea de Galiza, unha condición que deriva dunha trayectoria vital guiada pola integridade ética, a loita contra todo tipo de discriminacións e desigualdades, a defensa dos dereitos nacionais de Galiza e a militancia no internacionalismo solidario. Todo o pensamento e obra de Castelao emana do seu compromiso político e social, que o levou a participar activamente das principais organizacións do nacionalismo galego, primeiro das Irmandades da Fala e máis tarde xa no período republicano coa fundación do Partido Galeguista. A súa obra literaria e artística destes anos é plenamente consecuente coa toma de posición en defensa do país, da cultura, da lingua e das aspiracións de xustiza e liberdade do pobo galego. Nos anos 20 a súa actividade centrouse no ámbito cultural, con creacións senlleiras como Cousas, o álbum e a exposición Nós, e mediante a participación en iniciativas como o grupo e revista Nós, o Museo de Pontevedra ou o Seminario de Estudos Galegos. Nos anos 30 asumiu cargos de responsabilidade política no Partido Galeguista e exerceu como deputado nas Cortes da República entre 1931 e 33, e a partir de abril do 36. Neste período centrou gran parte dos seus esforzos na expansión do Partido Galeguista e na campaña polo Estatuto de Autonomía, finalmente aprobado en plebiscito popular o 28 de xuño de 1936. Un estatuto que non vía como un punto de chegada, senón como o primeiro paso para o desenvolvemento do autogoberno da Galiza. Por este firme e incrementable compromiso co seu país, Castelao tivo que pagar un alto prezo. Primeiro co desterro en Badaxoz, decretado polo goberno de Lerroux, a partir do golpe de Estado fascista de xuño de 1936, no momento no que tomou partido en defensa da legalidade republicana e de Galicia, sufrindo unha persecución implacável materializada nun expediente de responsabilidades políticas, no espolio da súa casa e dos seus bens, nunha multa de 75.000 pesetas que tivo que pagar a súa familia e na depuración como funcionario público. A persecución e o asesinato dos principais líderes do nacionalismo e do republicanismo galego, compañeiros e amigos seus, marcaron fondamente a Castelao. Por iso, a partir de xullo de 1936, un dos seus obxectivos centrais da súa vida foi a denuncia dos crímenes da ditadura e a lembranza, dignificación e recuperación do exemplo das víctimas da represión franquista. Toda a súa vida e a súa obra, depositada na súa mellor parte no Museo de Pontevedra pola vontade e empeño persoal de Virxinia Pereira, a súa muller, constitúen un inmenso legado político e cultural que é preciso administrar e divulgar facendo que os seus ideais se fagan realidade na Galiza de hoxe. Temos a obriga de honrar e celebrar a unha das persoas máis senlleiras da historia de Galiza. Temos a obriga de facelo sendo fiéis ao seu pensamento, a súa obra e ao seu compromiso político que constitúen unha unidade indisoluble. O primeiro presidente de Galiza foi un demócrata íntegro e exemplar. Todo o que fixo e dixo Castelao ao longo da súa vida en todos os lugares do mundo nos que estivo foi esencialmente política ao servicio da nación e do pobo galego. Como dixo Virxinia Pereira, toda a arte de Castelao, debuxos, conferencias, son esencialmente política.
Inmediatamente despois da súa morte, o franquismo iniciou unha construción dunha versión manipulada de Castelao, enxalzando ao creador e ao artista xenial e atacando, ocultando ou minimizando a súa trayectoria e obra política. Continuar con esta visión distorsionada, convertelo nun mito desprovisto de ideoloxía e de compromiso político, utilizalo como estandarte contra as ideas que defendeu, constitúe unha fraude histórica e unha negación do legado inmenso que nos deixou. Cando se veñan de cumprir 80 anos da publicación no exilio de Sempre en Galiza e da fundación do Consello de Galiza, considerado o primer goberno galego, e cando se cumpren 75 anos do seu pasamento en Bos Aires, o Grupo Municipal do BNG de Mos presenta a seguinte proposta de acordo. Primeiro, solicitar ao Goberno da Xunta de Galiza o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galiza e o Consello de Galiza como primeiro goberno galego da etapa contemporánea. Segundo, apoiar a declaración do 2025 como ano Castelao. Terceiro, instar ao Goberno municipal a impulsar unha programación municipal propia que poña de relevo a dimensión política de Castelao, o seu compromiso con Galiza, a súa obra artística literaria e o seu humanismo e internacionalismo solidario. E cuarto, dedicarlle á figura de Castelao dentro do presente ano unha rúa, praza ou equipamento significativo dentro do noso concello. É evidente que a figura de Castelao é unha figura moi relevante na historia do noso país, tanto política como cultural e artísticamente. Por tanto, pedimos á Corporación que vote a favor desta moción. Gracias. Partido Socialista. Partido Popular, ten a palabra Sara. Bueno, como ben dixo Gustavo, pois efectivamente este ano 2025 cúmprese o 75 aniversario do pasamento de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, un dos persoeiros máis coñecidos e recoñecidos por todas as galegas e os galegos, e ademais pois unha figura senlleira a nivel político e cultural. Nos estamos de acordo en a necesidade de conmemorar a súa figura, por en valor, polo valor. O povo galego ten, ademais, orgullo do que fixo polo noso país e, de feito, pois a Xunta de Galicia, como ben saben, pois declara o 2025 pois ano Castelao. Nos comprometemos a facer unha serie de programación ao longo de todo o ano, como lle dixen na comisión, e con respecto á moción estamos de acordo nos puntos 2, 3 e 4. O que non compartimos é o punto 1, donde solicitan que recoñezamos a Castelao como primeiro presidente da Xunta de Galicia. Polo tanto, se retiran ese punto, votarémola a favor, e se non, pois non estaremos de acordo. Gracias, Sara. Gustavo. Home, estaría ben que explicara por que non están de acordo co punto 1. A ver, non estamos de acordo e que creo que é bastante obvio. O primeiro presidente de Galicia nace da democracia. Por lo tanto, Castelao sí que foi unha figura senlleira da nosa política, está recoñecido como un dos partícipes directos do proceso de aprobación do Estatuto de Autonomía de Galicia de 1936, pero o Parlamento de Galicia decidiu por unanimidade retomar... Sabe que fixo un montón de actos no seu recoñecemento, decidiu retomar os seus restos, enterralo no Panteón de Galegas e Galegos Ilustres no ano 1984. Ninguén discute a súa figura, pero o presidente nace da chegada da democracia, e iso foi moito despois do pesamento de Castelao. Por lo tanto, non podemos estar de acordo, Gustavo. Ben, isto... Recoñecer a Castelao como primer presidente de Galicia é un acto simbólico de recoñecemento non só a él, senón ao Consello de Galicia, que era o goberno do exilio, o goberno galego no exilio. Porque aquí hubo 40 anos de dictadura, e a República era unha democracia, e o Estatuto, que nos dotaba de autogoberno, o primer Estatuto que él apoiou, que él prácticamente creou, non puido entrar en vigor por culpa dun golpe de Estado fascista. Entón é un recoñecemento á súa figura, pero non só á súa figura, sino tamén ao Consello de Galiza, na cal participaron un mosense, por exemplo. Segundo Pampillón, que foi alcalde de Mos no ano 36, perteneceu ao Consello de Galiza. Entón, isto non só é un recoñecemento a Castelao e a súa figura, sino tamén ao Consello de Galicia. Eu creo que, máis aínda, o Consello de Mos debería apoiar esta iniciativa, que é recoñecer ao goberno no exilio, porque estaban no exilio, tuveron que marchar, fugarse, escapar, con moita dignidade, pero para salvar a súa vida, porque os mataban polas súas ideas. Entón, isto é un recoñecemento simbólico. Evidentemente, a Xunta creouse coa chegada da democracia nesta segunda etapa, no 76.
O estatuto aprobouse posteriormente. Pero isto é un recoñecemento simbólico que eu creo que deberían de apoiar. Mais cando, como dixen, un alcalde de Mos, Segundo Pampillón, participou no Consello de Galiza, que era o goberno de Galiza no exilio. Por tanto, dicir que Castelao non era un presidente demócrata me parece que cae polo seu propio peso. Cae polo seu propio peso. É recoñecerlle a él, a figura e aos seus compañeiros de que defenderon a democracia non podendo estar aquí. E moitos volveron aquí. E tamén pelexaron aquí. Por tanto, pídolle que reconsideren a súa posición e voten a favor de toda a moción. Porque aparte é simbólico, non é darlle a figura que se merece, que ocupe o lugar que merece Castelao. Queda dito a nosa petición, se manteñen a moción tal e como está, vamos a votar en contra. Votos a favor da moción? Sí. Ben, se o Goberno se compromete públicamente aos 3 puntos dedicarlle á figura de Castelao, por exemplo, un rueiro, un equipamento, etc., retiramos o primer punto. Comprometidos quedamos que en este ano 25 fagamos esas 3 cuestións. Pois entonces procedemos á votación con esa modificación do BNG. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos a comunicacións, resolucións despois, comunicacións. Antes de rogos e preguntas, me gustaría en comunicacións pois dar conta de que día que estás en acta e creo que hoxe nos facemos todos eco desa noticia que chegaba na mediodía de onte, que é o acordo alcanzado entre o Real Club Celta e a Comunidade de Montes de Tameiga, o cual pois quero mostrar pois a satisfacción de que isto ocurrise e dar as gracias ás dúas entidades por haber chegado a un acordo tan importante. Eu creo que desde o momento que isto se iniciou, hai 8 anos, mantiven a miña palabra de que había dúas cuestións que eran necesarias e imprescindibles para seguir adiante. Unha era a legalidade de todo o proxecto e a outra era o consenso e o acordo. E nunca duvidei que ao final se acabaría encontrando e se encontrou. Vou para Mos e vou para o proxecto, que sea un proxecto de todos e de todas, que entre todos o fagan forte e que se garantice, pois eso, a coexistencia co monte, coa auga e coa súa contorna. Creo que este acordo pois mostra o equilibrio entre ambas entidades e Mos, a partir de que esas obras comecen ou máis ben rematen, será un destino e envexa do mundo do deporte e un referente. Debemos estar todos orgullosos e orgullosas deste proxecto que é de todos e para todos, que engrandece a Mos como concello, sendo apoiado pola súa totalidade. Eu non podo sentirme máis orgullosa deste proxecto e do respeto que ten por todo o que é o monte, a auga e o propio entorno. Esta noticia pois estaba sendo moi esperada e ao final pois acaba dando a razón a Mos despois de tanto tempo. Creo que é tempo ahora de estar unidos contra pois a A52 e unidos todos. E eu, pois, como alcaldesa, quero que conste en acta que seguirei poñendo a Mos por riba de todo, a Mos na vanguardia, a Mos no futuro e a Mos na prosperidade do territorio. Procedemos agora a rogos e preguntas. Eu quería facer un rogo. Nos comunican nais dos nenos que van ao instituto, bueno, que collen o autobús ali na Marquesina na carretera de, bueno, a ver, Alto de Barreiro a Santiaguiño, na baixada que vai ás Cortiñas, a Marquesina que hai ali, que se lle inunda de agua, porque cando asfaltaban a carretera ahora queda máis alta, fixeronlle a inclinación hacia dentro, collo que ven por a cuneta e meteslle todo a que está así, sí, a que está ali na baixa das Cortiñas, que se lle entra e que lle mollan todos os pés estar ali os nenos esperando, se se pode solucionar.
bo día. Eu quería preguntar sobre os problemas na contorna do tráfico do lar, porque aprobamos unha moción para tomar medidas en esa contorna e sigue habendo moitos problemas a hora da entrada. Non, sabemos que non é fácil solucionar o tráfico nesa hora punta, non? Porque, bueno, de feito, a semana pasada estuve nesa hora aí e sí que hai moito tráfico. Estamos traballando neso. Vale, non se tomou ainda ninguna medida así. Sí, se está traballando en eso. Nin hai informe da Policía Local de Gavea. Sí, estivemos con a Policía Local, pero, bueno, estamos vendo, falamos ca Diputación tamén ali para... Tiro un informe, quero decir. De momento, non, estamos traballando nelo. Moi ben, pois... Espera un segundiño, Julia. Que realmente se fixo que se falou, o sea, se cambiaron as señales e todo, que pasa que... Bueno, pois ten que insistir a policía un pouco en que cumplan os pais. Pero realmente, o sea, todas as medidas que se están intentando poñer están postas. Vale. O problema de incumprimento da señal. Sí. Vale, por último, queríamos saber como vai o estudio de costes da luz, que había falado para facer un estudio de costes para facer o contrato. Que Leo, lle podes contestar tú? Sí, están refacendo porque despois da presentación que nos fixeron, tanto a interventora como o secretario, alertaban de que a período de facturación era un momento onde o custo da luz estaba moi alto e a empresa tuvo que volver a facelo. Chamaron a semana pasada para pedir unha última documentación, tuvemos que darlle acceso aos dous operadoras que temos e non lo van a presentar de novo, porque claro, é diferente, unha merma é menos custo. Estamos pendentes disso. Non vai a ir para estes presupostos, entón, non? Como? Para estes presupostos non vai... No, o sea, non ten que adaptarse ao custo que temos, por iso que queren facer, se nos presupostos temos un custo da luz dun importe, vais a adaptar a iso, por iso están refacendo o informe. Gustavo. Ben, unha previa que xa é tradición en min. As preguntas do pleno de febreiro do ano 24. A ver cando se me responden. Disculpas porque foi erro meu. Tiño todas pagadas. Vale. É que esa resposta xa recibí máis veces. Ben, con respecto ás preguntas deste pleno, hai 3 plenos, preguntei, a alcaldesa dixo que se trasladara a Concelleira de Facenda, como está hoxe presente. O Concello aderiuse ao plan aos fondos europeos e para iso tiña que facer un plan antifraude. Nese plan antifraude consta que ten que existir unha comisión antifraude. Ata onde eu sei, esa comisión antifraude aínda non se constituiu e pola propia ordenanza e pola lei obliga a que teña unha reunión cada semestre. Cando pensan crear esa comisión? Básicamente porque iso pode facer que teñamos que devolver as axudas europeas. Estamos en iso, estamos en interventora. Ben, entendo, esta cuestión vai englobar varias cousas, porque era sobre o mantemento das estradas, os pintados, etc. Pero vendo o que ocurriu onte no temporal, advertir, supoño que Laura estás advertida, a cantidade de colectores que hai tirados, en Torroso, por exemplo, volcou de papel, tamén hai cables, non sei se da luz ou eléctricos, en Torroso tamén, no cruce da iglesia, supoño que o mirache ao pasar por ali, cai un cable, pero, bueno, o que me quería centrar na pregunta é que o mantemento tanto de estradas como de pintados está sendo moi deficiente. Hai, por exemplo, en Sanguiñeda prácticamente está todo borrado, tanto de pasos de peóns, etc. Sí. Home, ainda foi unha semana pasada e ali está moi mal de borrado. Eu refírome en xeral, o pintado en xeral, no Concello. Por exemplo, en Torroso, que creo que xa advertiu unha vez, o cruce que vai para o conservatorio, o paso de peóns está totalmente borrado. Entón, creo que é interesante que lle deades unha volta en todo o Concello, sobre todo pasos de peóns, pero, bueno, creo que en todo o Concello fai falta mellorar este mantemento, etc. Sobre todo, lle decía eu a Camilo outro día que todo é importante, pero hai 2 zonas máis importantes porque hai moito máis tráfico de personas e de vehículos, que é Sanguiñeda e Puxeiros.
Entonces, bueno, pois hai que ter todo ben que se poida. Sí, a Avenida de Sanguiñeda e tamén pois a zona de Ramilo, aquela senda roja que se había feito, que está medio borrada, se pintou, desde que se fixo se pintou xa unha vez, pero bueno, ao final esas pinturas cada certo tempo hai que vamos, que sí, Gustavo, que estamos conscientes de que hai que mellorar eso. Vale, unha última cuestión, que non iba a facer outra cuestión, pero como alcaldesa me empeñas en mentir no pleno, vou ter que referirme a iso. Vostede acaba de dicir neste pleno que eu nunca asistín á Festa da Rosa, o cal é unha mentira tan gorda e tan evidente que hasta debería de ruborizarse. Pero que aparte, só hai que coller unha cousa, faga un exercicio. Hai 3 anos colla as actas do xurado das Rosas e mire que nome aparece ali. E vai a ver como aparece o meu nome. Que pasa? Como vostede non participa dese tipo de cousas, supoño que non serán suficientes para vostede, que niso ni siquiera participa. E despois, levo máis de 20 anos indo a tocar a Festa da Rosa coa banda de música de Torroso. Supoño que vostede non lle presta suficiente atención e non se dá conta nin que estou ali. Entón, pídolle que retire esa mentira que dixo, porque xa a repetiu a Concellera de Cultura hai uns plenos, e vostede volveu a repetir. Entón, por decencia e decoro a este pleno e respeto á xente, retire iso. Bueno, creo que por decencia e por decoro e por respeto á xente vostede non pode falar en esos términos, nin falarme a min en esos términos. Porque, ademais, é bastante duro, non? Que vostede diga pois que eu non vou aos xurados porque como que... Como vou a poñerme? Mire, eu creo que a alcaldesa, o día da Festa da Rosa, o que trata é de estar saudando a todo o mundo, as mulleres rurais, a todas as persoas que se convidan, participando da Eucaristía, da que vostede, pois, por exemplo, non participa, pero non yo critico, non? Entonces, creo que si a resposta que ten para darme a súa ausencia na Festa da Rosa e que eu non participo do xurado das Rosas é bastante triste, non? Eu creo que a xente de Mos non me bota de menos no xurado da empanada ou das Rosas, me botaría de menos se non estivera na Festa da Rosa sentada donde me corresponde, donde vostede non estivo nunca, sentado como concelleiro, como si estuvo o Partido Socialista. Eso é o que reprocho. Vostede nunca representa o Concello nos actos institucionais. E iso é soberbia. E tampouco en outras cuestións, porque eu estou cansada de asistir a un montón de cousas e non encontralo. E ten tanta obligación como a min de respetar a banda de música de Torroso cando toca o día 5 de febreiro ou cando a Coral Ventos Val canta o día 8 de agosto, é dicir, todos os días do ano hai un montón de cuestións onde temos que estar todos, non só o goberno, non só a alcaldesa, todos, os campeonatos deportivos, as entregas, as festas das parroquias, e aquí estamos sempre todos. Entre os 10 tratamos de cubrir e respetar os colectivos, a veciñanza, que para eso nos votan e nos representa e os representamos. E porque vostede este na oposición non ten menos obligación que un concelleiro do goberno de asistir a unha festa parroquial, a un certamen de corais, a un homenaxe que se lle faga a unha persona, a un concerto da banda de música e, por suposto, a Festa da Rosa e a San Mamede. E iso é o que lle quero decir, que vostede nunca ocupou o seu sitio de concelleiro. Pudo ir a tocar, sí, claro, nunca, pero este ano sí. Este ano foi a Festa da Rosa. A Petelo, sí. Eso é o que quero decir. Eso é o que quero decir. Como é posible que vostede nunca ocupara o seu lugar? Porque vostede é o concelleiro desta corporación e xustamente o ano pasado fora a Casa Consistorial ese día a decir aquí estou eu que son concelleiro do BNG. Me entendeu de sobra. E para os que o mellor non entenderon, creo que fun clarísima xa agora. Gracias, Gustavo. Bueno, pois levantamos a sesión. Moi bo día a todos e a todas.